diz minha mestra, eu costuro mesmo é pra dentro. En Radio Culleredo os mércores falamos pouquiño ou baixiño coa boca pequena, porque poñemos o punto en boca con Raquel Crespo e con Cristina Ramallo. Que tal? Moi bons días as dúas. Hola, buenos días. Good morning. É que veño de Escocia. Viene de viaje, quiere que nos enteremos todos. Sí, que se note. Que envexa máis pouco sana hoxe, de verdade. Que lo pasamos fatal aquí con la lluvia. Bueno, É en increíble. Escocia non sei que tempo iría. No, increíble. Sol. No. O sea, creo que choveu, dábanos a risa, de feito, éramos 6 galegos no bus que fixemos de tour, éramos 8 en total, e dábanos a risa porque dicíamos, bueno, non pode ser que teñamos sol e 4 pingas, que ademais a xente, chove, e nosotros chove, isto non é nada. No, o sea, se vino toda para aquí el agua. todo. Dios, tremendo. Ali maravilloso, ademais teñen Tremendo. puntos de microclima, de repente chove un poquinho, os 5 minutos cambia, un sol que te morres ali, moi ben. E que fai unha muller de teatro e unha muller da costura que precisamente que ata e que une o teatro en Escocia? A ver, de vacacións, tampouco vou enganar a ninguén. A coser non de foi. De feito, fun a escapar do teatro e da costura porque merecía 7 días Descanso, claro. sí, porque aínda así egoístamente un día antes de marchar estaba con Elefante Elegante ensaiando no teatro, pensaba, jova, acabo de ensaiar, despois teño que ir dar clases ao Ruiseñor e non teño fago maleta e ás tantas da mañá marcho, jova, ningún día de parar. De que te queixas? Sabes, que vas de vacacións. O sea, que maravilla non parar. O que pasa é que eso nese momento non o pensas. Pero bueno, realmente fun de vacacións, pero marchei ao país dos kilts. Marchei ao país dos tartáns, onde naceu o tartán. Entón, aquí con consello da nosa querida lóxica en persoa Cris, que me dicía, Raquel, ti aínda que marches, mira ben as cousas, fíjate nas prendas. A ver que se pone esta gente. A ver, entón, teño que admitir que vídeos gravei poucos, pero bueno, selfies no meu teléfono da miña cara cunha máquina de coser antigua, cun kilt, hai 1000 selfies que a ninguén lle importan, pero están aí para documentar. Se queredes comparto unha carpeta de Drive na miña cara. Ademais é unha terra na que de tecidos, de las, ademais de las, hai toda unha cultura e unha tradición de por familias que dos clanes, os clans que xeneran unha serie de digamos con, se o teño máis ben entendido, de telas e de cores e de deseños propios. Sí, de feito, o tartán como tal que hoxe vemos, que hoxe en día vemos en tendas, en todas partes, nas mantas das nosas aboas, sí, claro. Pantalóns que Inditex, todos sacan, é moi típico outono e inverno sacar un pantalón de tartán vermello, negro. Para que non entenda os tartán, os cadros escoceses. Cadros escoceses de toda a vida. La ropa a cuadros. As saias dos colexios, o sea, esa tela, ese tecido, ese debuxo naceu en Escocia, creo que no século XVI, XVII, máis ou menos, e realmente non era usado como algo decorativo, era para na loita, o sea, para distinguir entre casas, é algo moi importante, que ademais falamos disto moito en pouco, es que veño de viaxe, veño descentrada. Se confunde los idiomas. Falamos moito en punto boca, mi madriña non me sabe, bueno, falamos moito disto, que é do vínculo familiar e da protección, do sentirse arropado, tampouco son eu experta aquí, puxen ben o... Pero é a roupa un pouco como seña de identidade, nunca mellor dito. Exactamente, e ademais, pensa que daquela, cando en guerras con Inglaterra ademais, marchaban, tal vez pasaban meses fora da casa, na intemperie, e ti cando chegas a Escocia, bueno, de feito din que os romanos chegaron ao inicio, pasaron por Reino Unido, subiron de Inglaterra, chegaron a Escocia e de repente no momento de chegar a Fort William, que está no medio das Highlands, cando comezan as terras altas, dixeron, hasta luego, marcharon porque nos dicía o guía un chiste moi bo que vou acoller para min, apropiar para min, que dicía, aquí foi onde se crearon o famoso estilo de sandalias con calcetines. Chegaron os romanos e dixeron, que frío é isto? Que é isto? E a humedad tan fuerte. Total, entón esta xente comezaron a vestir os kilts como manta, que de feito antes creo que se chamaban
plaits, os típico que hoxe poñemos nas camas, no final das camas, pois de aí ven o nome. Primeiro que eran moi cómodas, porque son saias, todo iso vai tranquilo, moitos metros, polo que daba moito calor. Imagínate, tal vez estou a falar de 8 metros de tecido nunha saia, que ia plisado, pero todo o resto que sobraba da saia, despois, para dormir, poñese como manta. Esta imaxe que temos de Mel Gibson, que, por certo, cansáronse de repetir que non é real, que no momento de Mel Gibson non había kilts, pero esa imaxe de saia que leva por riba como se fora tamén un fular, que eso era para protexerse pois na intemperie, do momento do frío, moi representado tamén con Jon Snow en Juego de Tronos, pois aí tamén moito tecido, moito justamente polo frío, non? Bueno, aí está a orixe, non, do tartán, que como dicía Fran, efectivamente é unha tela, é un tecido non me sai agora a palabra, bueno, cando me saia direi, pero que basease nunha cor. Sí, como que esplisado, dices, o no sé. O tartán, o que é o debuxo de cadros, é sí. un tecido que ti escolles unha cor, sí. E a partir de aí creo que poden chegar a ser incluso 7 cores, que a xente non nota, pero 7 cores diferentes para formar o que son os cadros. De feito, vale. Creo que están registrados cada un de cada familia, de cada Scottish, sí. De cada, non sei se de cada pobo, cada clan dentro de cada pobo. Sí. A nivel económico e mesmo industrial, eso, ¿no? De feito que a min pareceume super curioso, claro, hai moitas cada clan ten o seu debuxo particular e as súas cores. O seu copyright, digamos, sobre eso. Exacto, que creo Scottish Kilt, non sei, Oficial Scottish, bueno, buscamos aquí rápido, pero tes que registralo, pero ti hoxe tamén podes registrar un. O sea, todos porque claro, sí. Cada familia, que son más de 500 o así, tiene el suyo. Entonces, imagínate, tú haces una combinación que no esté hecha para tu familia y tienes que ir a registrarla. Exacto. Esto está en el registro. Hay un registro como tenemos nosotros aquí de coches, de caballos, ellos tienen también de colores, de cuadros. De feito, como que esto pode ser un invente. Esto pode ser un invento. Por favor, escoceses ou amantes de Escocia do mundo, pero isto pode ser un invent, pero ali escoitamos moitas cousas, fixemos moitos free tours, cada quen o único no que estaban de acordo moitas veces en que Mel Gibson era un traidor para Escocia, era o único que tiñan claro, que ti cando escolles ese kilt, que podes facer ti e registrar, tes que dar un porqué das cores. Ainda que sexa, pois escollo amarelo porque os xirasois para min simbolizan a liberdade, mirar o sol, esperanza, pero ti tes que escoller según os teus valores. O sea, non é, vou poner isto porque o sea, é algo moi emocional, ¿no? Sí, es identitario, para ellos es identitario, completamente, porque es un símbolo de resistencia, porque cuánto tiempo han querido quitárselo, ya durante la Primera Guerra Mundial también se los habían querido quitar y ellos se las siguieron poniendo, les cambiaron luego de color y se las pusieron color caqui, porque les decían que eran como muy ostentosas y los iban a ver y los iban a matar, y bueno, se las pusieron color caqui, o sea, hay reiterados intentos por parte del Reino Unido de quitarles, y esto es un símbolo de resistencia, ¿no? A cierta, bueno, no puedo ser del todo independiente y es mi manera de decir que conservo esta idea de clan y de familia, aunque haya desaparecido los clanes técnicamente han desaparecido en términos políticos, pero no en términos familiares. La manera de mantenerme familiarmente, ¿no? Dice mucho lo que tengo puesto a ese nivel, ¿no? O lema escocés, e isto notase no carácter que teñen deles, que por certo son as persoas máis afables que podes atopar, xente que te ven con cara de onde estou, eles xa te van dicir onde están e onde podes ir, xente moi así, pero o lema que define, que de feito está, ti vas a Edimburgo, creo que está escrito xa arriba no castelo, se nada máis subir a Royal Mile, no castillo de Edimburgo, en latín pone, vou non ler porque seguramente vou non dicir mal, corríxeme por favor, nemo me impune lacetit, bueno, que en castelán quere dicir nadie me ofende impunemente. E hai este carácter justamente por son xente que está preparada para sobrevivir, o sea, quero dicir, de feito, ti as polas Highlands son paisaxes moi salvaxes e dabaste de conta que para sobrevivir aí tiñas que ser forte, o sea, estaban preparados para loitar, e de feito nos clans o xefe do clan, que había moitas xefas tamén,
que moita persoa ten a imaxe do home, xefe había moitas, e de feito dunha da que imos falar hoxe, Flora, foi das máis importantes, dun dos clans que imos falar. Esta xente dicían, imos á guerra, e todos ian á guerra, porque o máis importante era o clan. De feito, vou contar así unha anécdota. Tivemos no momento de subir o bus, un día destes de pola mañá, de repente faltaba unha parella por subir, que estaba noutro hotel, foron recoller a parella e o bus ia petado de xente, non había sitios soltos, pero non había dous xuntos. Entón subiron, perdón, vos importase dúas persoas que ian soas, podedes xuntarvos para que eu poda ir coa miña muller? Non querían xuntarse. Non, es que non me... Entón colleu o tipo e dixo non sei que, a ver, somos un clan, de broma, non? No bus, e dio tipo, mi clan es mi mujer. E tú te quedas así, pero foi de borrollo, o sea, foi como, pues, que sentimiento, claro, eso era o que debían de sentir, non? O sea, aquí temos que sobrevivir, claro. Sexa como sexa, imos todos xuntos. Neste caso, os kills, o que dicías ti, son identitarios. As cores, os tecidos, o tecido, por exemplo, perdón, vou seguir, non pode ser un calquera, por norma son de lá, que é o que dicía Fran. De feito, ti vas por Escocia, te falan das vacas escocesas, pero tal vez vacas 20. Ovellas non nos podo contar. O que hai por ali é unha loucura. O sea, é que é unha pasada as ovellas que hai por ali, por todas partes. O sea, son granxas tremendas, libres, que ves por aí no monte de diferentes tipos, tamaños. Bueno, que a cultura escocesa, ti vas por aí, todos son bolsos con bufandas, todo. Pero hoxe en día tamén se poden facer quilts con algodón, con seda, ou seja, modernizouse o asunto, non? Entenderon que había máis formas. Pero sí que é verdade que falaba por ti o quilt. Un quilt con máis pliegues, profundos, creo que son mínimo 18 pliegues que pode levar unha falda. Canto máis pliegue leve a falda, máis importante é o clan. Canto máis profundo sexa o pliegue, é dicir, se ti metes os dedos dentro do pliegue, canto máis se perdan os dedos, quere dicir que hai moito tecido. Se hai moito tecido, quere dicir que había moitos cartos para poder. Había máis poder. Claro, eso es. Entón, canto máis pesado era o kilt, máis importante era o clan. É un mundo esto. Claro, está mostrando estatus también, no solo identidad, sino estatus. Claro, exacto. E ali es que tiñan que amosar, claro, o sea, era... Bueno, hai unha cousa que... Pues estou falando moitísimo. No, está bien que para eso nos fuimos de viaje. E de feito, antes de falar dunha lenda da que quería falar que implica tamén tecido, quería dar un consello como costureira de tema de como coser cadros, casar e demais. Os quilts teñen un debuxo de cadros. Nos ven a cabeza, non? Sí. Hai que casalos, é dicir, ti cando cortas o tecido, tes a parte de diante, a parte de atrás, a línea non se pode notar que hai cuando empieza y cuando termina, dices, ¿no? Este corte, sí, claro. Exacto. Entón ti cando coses tes que casar moi ben as líneas. Eso es. Entón, consello, estende o tecido, pouco a pouco, con moito cariño, moita paciencia, ir comprobando con alfileres que ti a línea encaixa a da arriba, encaixa na da baixo no momento de doblar o tecido. Porque senón vais a notar que queda como así, ¿no? Unha como liña por riba da outra, claro. descadrada. Entón, a importancia de cadrar cadros e líneas, moi importante. Me imagino es como cuando la gente hace camisas, ¿no? Como quien cose una camisa, es lo mismo, ¿no? En el caso de hacer una... Sí, sobre todo polo debuxo, tens que respetar ese debuxo. Vale. O sea, porque senón unha liña pode ir máis arriba que a outra, notase de repente a costura, non queda ben, entón dun feito orgánico o que pide a vista é que a línea siga, continúe, claro, continúe. Claro. Entón, a hora de facer un kilt, se alguén se anima, por favor, que continúe la línea. Por favor, que continúe, que case cadros e que case líneas. Claro. Bueno, había, e con isto xa remato, que creo que estou falando demasiado, non sei como imos de tempo hoxe. Ben. Imos falar imos pensar que Escocia imos a chegalo a Galicia, terra de lendas. Ti vas por Escocia e non hai un valle, por certo, Glen, creo que en gaélico Glen,
porque lencou, aprendín algo. Daí veñen os nomes de moitos whiskies. Équili. Por favor, que os whiskies, eu non entendo os whiskies, eu casi vomito ler un. Pero, pois aí o Glen, ti vas pasando, vas indo co coche, co bus, camiñando, e non te das conta de que estás constantemente pisando ou revivindo historia. Todo ali ten unha lenda, ten unha batalla, un sacrificio, de feito son lugares moi húmidos, hai moito verde, pero hai moi pouca flor. Flor oficial o cardo, moito aprendín, madre mía, isto que me saio. Que de feito din que cando ves amapolas, que ves así de vez en cando, é porque din que naceron ali porque sangue, vamos, porque morreu alguén. Entón, sí que é certo que hai lugares onde de repente ves un gran grupo de amapolas, non? Bueno, paseando por un destes valles, chegando xa á isla de Skye, que como unha das islas máis importantes que hai, contáronnos unha lenda que a teño aquí. Encantaríame compartila con vos, que ademais vin en persoa o obxecto principal desta lenda, que é a lenda da bandeira das fadas. Ok? Empeza así. Vou ler un pouquiño para non perderme, porque hai diferentes versións, entón, bueno, decidín contar esta, pero basicamente fai moitos anos conta a lenda que no clan MacLeod, que é o clan que hai ali nesa zona da isla de Skye, era un dos máis antigos de Escocia, vivían todos nun castillo, que é un dos castelos que segue en pé e segue en uso, que de feito pedazo castillo, ou seja, aí non hai pobreza, non son pedras, non, eso podes entrar, é unha loucura no castillo de Dunvegan. Bueno, pois ali o xefe do clan, neste momento fai moitos anos, namorou dunha fada. Entón namorou completamente desta fada, que era a princesa das fadas. O problema era que esta princesa era inmortal. Claro, o xefe do noso clan non era. Entón, ela namorouse loucamente del e decidiu que quería vivir o resto da vida con el, pero o pai dela, o rei das fadas, díxolle, mira, non podes, porque vas sufrir moitísimo, porque el vai morrer, vai envellecer, e ti vas seguir sendo igual de nova que agora, non vas morrer, vas sufrir por amor, entón non paga pena. Entón, o xefe do clan, moi enamorado, dixo, por favor, eu non me importa. Prefiro sufrir, prefiro estar con ela aínda que sexa un ano. Déixame estar un ano con ela. De desfrutar do noso amor e despois prometo que ela pode marchar, que faga o que quera, pero déixame desfrutar do noso amor. Entón aceptaron o trato. Ela estaría un ano con el, desfrutarían do seu amor e despois dun ano ela marcharía outra vez o reino das fadas, que aquí é onde facemos a conexión con Galicia, que as fadas, todos estes seres mitolóxicos e demais, non é que vivan nun universo paralelo, non, forman parte da súa natureza, como aquí as mouras, por exemplo, que viven debaixo da terra, dos dolmes, e protexen o ouro, pero todo é aquí, no noso mundo, no mesmo espazo terreal. Entón, viviron un ano xuntos, namoraron, tiveron un fillo, e despois dun ano ela, pois, tivo que marchar. E pese a que o xefe do clan dixera que ia cumplir ca súa promesa de deixala ir, levaba urdindo durante todo este ano un plan para poder seguila ao reino das fadas e así, pois, ir buscala, que ela non tivera que marchar, saber onde está, para ir visitala e demais. O que pasou foi que ela marchou, el seguiuna, deuse de conta de que non podía ir ao reino das fadas. Aquí divídese, hai dúas versións, unha é que o reino das fadas está no ceo, entón que ela dende o ceo, para que nunca esquecera, tirou un pano, o pano das fadas, e a outra versión que a mí me gusta máis, que ela marchou, el tivo que aceptar que marchara, entrou nunha depresión de caballo tremenda, o bebé que tiñan en común, un día neste momento de depresión, el foi marchar a tomar un whisky para pues, chorar as penas, e o bebé, o quedar só na casa cunha niñera, comezou a chorar. E chorou tanto que o choro chegou ata a súa nai, a princesa das fadas, que voltou por unha única vez, e para que o neno deixara de chorar, envolveuno nun manto máxico de fadas que conseguiu que o neno pois quedara en paz e en calma.
o señor do whisky volveu, decatouse que tal vez non tiña que deixar o fillo, que tiña que estar un pouco máis alegre, e o ver o manto dixo o sea, isto conseguiu que o meu fillo fora feliz. Pois este é o manto que nos salvará e que protexerá o noso clan polo resto dos séculos e vidas que nos quedan. E aquí foi onde naceu a lenda do manto das fadas, el manto, que é real, que está no castillo de Dunvegan, está aí. e que dice que protexeu o clan en que iso, como todos os contos habidos e por haber, só pode usarse 3 veces na vida, no? Como de 3 desexos do... Pois aquí é igual. Dice que usouse 2 veces, unha co venado, as vacas estaban a morrer, todo estaba tal, frotouse, usouse o pano 3 veces, as vacas deixaron de morrer. Outra vez nunha batalla, que tamén conseguiron parar a batalla, e dice que a última vez que casi se usa, pero que non se chegou a usar para axudar o clan, foi na Segunda Guerra Mundial, que estaba, aquí era o que vos dicía a nosa xefa do clan Flora, que dixo que se había este medo, este perigo a que os nazis chegaran a Escocia, o que tiñan que facer é ir ao acantilado, un acantilado da isla de Skye, e bater o pano 3 veces seguidas, e que se era necesario sacarían ese pano para que salvaran o clan. Non fixo falta, e nunca máis se usou o pano. E ali está, no castillo de Dunvegan, que é un trapo desfeito completamente, feito seda, 100% seda, que ten retais, que ten zurcidos a máis non poder, esa é o pano das fadas. É super, ademais mola porque chegas ali e realmente eles toman moi en serio este tipo de mitos e lendas, e para eles é real, e ese pano sí que usaron. Entón eu cando vía o pano só preguntaba: ¿qué muller cosería realmente este pano? ¿Sabes? Exacto, sí, qué importancia tiene, ¿no? Claro, sí, sí. Para ellos simbólicamente, ¿no? Un montón, muchísima importancia. A miña cabeza era, ¿qué muller estaría detrás desta lenda? Sí. Cosendo un pano de, imagínate, hai que cubrir o neno e mi madriño que chegou o pano, sabes, das fadas. E pouco máis, creo que falei bastante, no, Oxe? Precioso, qué lindo, me gustó mucho. Tanto falaches que hoxe poñemos o punto en boca antes. Ai! Bueno, antes non, pero é que parece que antes, pero non. De feito, fixemos o programa máis longo ata da hora. Ai, por favor, unha pesada. No, E se vos hermoso. parece casi, pechamos, en vez de irnos coa nosa sintonía, o pechamos así, con punto en boca, Punto con, iba a decir aromas, con aires escoceses e con sons escoceses, parece vos? Me Perfecto. encanta, Ata a semana que ven, punto en boca. Bueno, ata semana que chao, nos vemos.